Ocupados os vosos asentos, moi ben. Bueno, hoxe vexo aquí xente que viaxou un montón e que madrugou un domingo pola mañá, ou seja que tedes moitísimo mérito, sí señor. Moitísimas grazas por vir. En nome da Asociación de Gaiteiros Galegos, como sabedes, se acredita esta xornada do baile comunal que lle poñemos de título O serán desta aldea, e que temos a intención de dedicar cada ano a unha aldea, a un barrio. Este ano corresponde ao barrio do Ceo, que é unha aldea, un lugar desta mesma parroquiana que nos atopamos, onde aínda queda unha das súas últimas pandeireteiras, Delfina dos Martas, que nos acompañará, se a saúde lle permite, porque con 91 anos que ten a cousa complícase, pola tarde na homenaxe que faremos. Pretendemos facer unha xornada completa, centrada nalgo que para nós ten que ser fundamental, que é o noso baile comunal, unha grandísima riqueza que temos neste país, e onde Mondariz se sitúa como unha zona importantísima, unha das zonas cero verdadeiras da tradición, pola cantidade de informantes que chegaron ata nós, que mantiveron no seu maxín as súas vivencias dunha tradición. Se ha perdido la señal GPS. Non podo creer. Non podo creer. Modo avión xa, modo avión. Corta aí. Regresa, Guillermo, regresa. Pois contamos o propio móvil. Pois todo iso é unha tradición que chegou ata nós con moitísima forza, que colectivamente fomos quen de manter, e que aínda hoxe hai moitísima xente, como os que estades aquí e moitos outros, empeñados en que isto non morra, en que siga a ser unha tradición viva fora dos escenarios, fora de vestirse de traxe, como imos demostrar no serán que faremos hoxe pola tarde. Queremos transmitir unhas palabras o alcalde deste concello, porque é fundamental a colaboración do Concello de Mondariz, incluso sin a súa colaboración esta xornada hoxe non podería ser posible. Isto é así, necesitamos facer estas cousas, pero necesitamos facelas con administracións que estean dispostas a colaborar, e tuvemos a sorte de topar unha administración que está 100% con estas xornadas, e por iso quería falarvos hoxe Cáliz, por os amigos. Cáliz, sí. Eu Cáliz que alcalde. Nada, eu só primeiro darvos as gracias e a benvida ao noso concello. A primeira vez que falamos disto, a primeira vez que falei con Guillerme foi na presentación dun CD das pandeiteiras de Toutón. Eu era concelleiro na oposición en aquel momento, e a verdade que me senti bastante avergoñado de que naquel CD non aparecese nin o logotipo nin o escudo do concello, non? Pareceume que non falta de respeto á nosa tradición. Tuvemos a sorte de chegar a onde estamos agora, nos tocou agora neste momento da vida formar parte de tomar decisión na administración, e, bueno, pouquinho a pouco, con os medios que temos, pois intentamos poñer a cada cousa no seu sitio, recoñecer o traballo que non ten, non? Levamos anos de esquecemento, sobre todo, e a veces de maltrato a nosa tradición, e estas mulleres que mantiveron a nosa tradición durante anos moi difíciles de poder traballar todo o día, pois ainda tiñan o humor de organizar un serán e estar de festa. Estamos facendo cousiñas pequenas, pero, bueno, pasos a paso. Fixemos o libro de Gargamala co traballo de Guillermo e de Xulia, e tamén pretendíamos facer unhas xornadas que esperemos que se manteñan no tempo, esteamos nós ou non esteamos nós, de que cada ano se recoñeza unha veciña ou un barrio do noso concello a importancia que ten, que temos un patrimonio inmaterial que temos que poñer en valor, e que non debemos esquecer, porque temos que saber onde queremos chegar, temos que saber onde vimos, e para nós é moi importante, e se de nós depende, e se de min depende, e se dos veciños de Mondariz depende, pois isto non acaba neste día, isto non acabará cada ano nunha xornada para seguir poñendo en valor o noso patrimonio. E moitísimas gracias por vir. Moi ben, pois arrincamos esta xornada matinal co obradoiro de canto e pandeireta, centrado, como xa sabedes, na aldea do Ceo, que impartirá a compañeira aquí presente, Félix Asegade. Todos a coñeceredes, leva desenvolvendo unha incesante actividade como mestre de baile, pandeireta e canto tradicional para diversas asociacións, institucións e festivais,
por toda Galicia, por boa parte do estranxeiro, desde moi nova. Pois, por exemplo, para que os faredes unha idea, no 1986 xa grabou naquel mítico disco Galicia no País das Maravillas de Milladoiro. No 89 fundaron Leilía, coa que levan xa 5 traballos discográficos, e pusue un arquivo audiovisual impresionante, espectacular, de que ximos ver aquí unha pequena mostra, concretamente do barrio do Ceo, froito dos seus case 30 anos de investigación etnográfica, de traballo de compilación nas aldeas. A parte diso, na súa faceta de produtora artística, pois tamén ten realizado traballos discográficos que todos en xeral, cadeiras, información que Maiga, a Rixeira e a Xubela. Ahora mesmo está inmersa en unha nova producción deste grupo de Noia, a Xubela. E ademais, reparte a súa actividade artística entre o grupo Leilía e o trío Tres Pesos. Deixemos con ela, que é Xungoia. Gracias. Menudo resumen da miña vida, casi sabe el máis que a mí. Bueno, o que vamos a traballar hoxe é, como dixo aquí Guillerme, do barrio do Ceo. Quero facer un apunte tamén, como dixo Calis, de poder seguir facendo un agradecemento a toda esta xente que tocou e que nos enseñou. É certo que creo que está moi ben facelo, pero creo que chegamos un pouco tarde a ese agradecemento. Normalmente sempre pasa que se lle agradece as cousas á xente cando xa morreron, e por desgracia neste caso xa casi pasa así. Delfina, que é unha das informantes que queda, ainda hoxe está viva, pero bueno, hai ben pouco tempo que morreu Flora. Flora é outra das mulleres que vades a ver hoxe neste vídeo. E bueno, non é solamente aquí, eso pasa en todo Galicia. O material co que vamos a traballar hoxe é un material que ten 30 anos. Esta recollida foi feita finales do 89 e principios do 90. A calidade, Guillerme máis eu sabemos que é unha boa calidade, sobre todo para os anos que ten e do que hai, pero evidentemente cando vayades a escoitar diredes, isto de calidade non ten nada, pero bueno, é a calidade que temos, a máxima creo que podemos chegar. Hoxe hai uns aparatos estupendísimos que gravan de maravilla, pero daquela era un casetiño pequeno e como podía, así, unha grabadora comprada, bueno. Entón, hai moitas... Outro día, hai 2 días, estivemos outra vez con Delfina, porque claro, hai 30 anos, a experiencia que eu e Monso, bueno, a xente que viñemos de recollida aquí, tiñamos, pois evidentemente non é nin por asomo a que temos hoxe en día. Entón, había moitas cousas que quedaran por preguntar, que intentamos preguntar outro día a Delfina. Xa tamén a memoria de Delfina xa non é a mesma, nin as definicións das cousas. Entón, bueno, intentarei facelo o mellor posible. Decir tamén que 2 horas é moi pouquiño, aunque o material non é moi extenso o que temos, pero sí é bastante comprimido. É dicir, temos bastantes melodías, os xeitos de tocar daqui deste lugar non son sencillos para nada, o sea, son un pouco máis complicados do que podemos aprender ao mellor en 2 horas. Entón, eu o que quero que levedes daqui é unha visión xeral do que podía acontecer nunha festa de pandeireta, non serán, que podía acontecer no barrio do Ceo, porque me vou a centrar no barrio do Ceo, aunque si hai moitas características que son semellantes a todo o concello de Mondariz, hoxe nos imos centrar o barrio do Ceo. Entón, primeiro vou a falar un pouquiño do que son as características do canto. Nas características do canto hai algo que nos chamou moitísimo a atención hai 30 anos, porque para nós era a primeira vez que o escoitábamos, e era facer un alto á voz. Non solamente cando cantabas os cantos de labrada, que si xa os coitáramos, senón cantando muñeira, cantando jota, cantando un paso doble, cantando o 2 pasos, a maneira que tiñan de empezar nun tono grosso e subían unha octava por encima da súa voz. Tamén nos chamou a atención de que non era algo regular. Non se cantaba, non facías hasta a mitad da copla e logo subías, ou non facías o primeiro verso e logo subías. Podías ou facer toda a copla abaixo, ou facer toda a copla arriba, ou facer un anaco. Vou vos poñer un exemplo para que escoitedes eso. Vou ir falando e poñendo así pequeniños exemplos. Por exemplo, todo arriba.
Vale, pero teño que ver o outro, que non vexo desde aquí. Vale, bueno, aí bichedes, fixo nun tono, o que escoitamos en calqueira sitio, non? Eso tamén o pode facer nun tono, pero que sería cando canta abaixo. O sea, o máis normal que facían elas era o de cambiar o de cambiar sobre todo na mitade, vale? Empeza abaixo, sube unha octava. Vale, pois vou a poñer a escoitar esta outra vez. Aquí fai uns cortes no medio, na muñeira, tan, que nós, en 2 días que viñemos, solamente o fixo neste corte que acabades de escoitar, vale? O outro día preguntei se era normal que fixeran estes cortes aí no medio, e Delfina dixo que sí, que claro, que ademais incluso hasta podía marcar para ir á volta. Entón, estas cousas levan a preguntarse se é real ou non é real, porque se ti tes 2 horas dunha grabación e ese patrón non se repetiu nunca, como podemos decir que sí que era algo moi normal, vale? Entón, para a xente que monta cousas ou para a xente que quere saber, temos que decir que eso existe, pero baixo o que eu creo é que non é tan normal como Delfina agora pode contar. Eu simplemente falo de hai 30 anos atrás, onde estaban máis activas, tocan, ninguén lle pregunta nada, están aí e están tocando e fan o que elas fixeron sempre, sin presión de nada, sin ninguna pregunta, libremente, e non se fai moito. Isto mismo pasa, pois, por exemplo, tocando 2 pasos, cando están tocando tan, o normal é que non fagan ningún corte, ningún contratempo, pero sí que o ten feito algunha vez, pois igual que isto, aí un pouquiño, non sei se o percibichedes ou escoitaches, vos lo volvo a poñer. Vale, non é moi normal. Según decía ela que podía marcar para ir á volta, non ten moito sentido se o faz aí, porque ainda estás na copla, e elas sí que din que esperan a copla para sacar punto. Entón non ten moito sentido. Así como na jota os cortes e onde empezas tampouco marcan a salida da volta, porque está chea de contratempos desde que empezas a cantar hasta que rematas, e tamén en diferentes sitios, non? Seguimos co da voz. Tamén podemos subir o que é solamente no hai lalá. Entón, donde se sube? Donde lle apetezca. Como saben si se sube ou non se sube? Normalmente tocaban por parellas, normalmente non, sempre parellas, aunque houbera 8 mozas na aldea, no barrio do Ceo concretamente. Outro día lle preguntábamos a Delfina cantas mozas habría, chegou a contar hasta 9, pero cada quen tocaba sempre ca súa parella, ca mesma moza. Incluso pola semana quedaban para ensayar, e os domingos e os festivos quedaban para facer os seráns ou a festas de pandereta, que tamén lle chamaban. Entón, se ti levas tocando media vida con unha compañeira, é que non che fai falta ninguén ensayar. Cunha mirada sabes perfectamente se vas a subir, se vas a facer este corte, se vas a facer este outro. A mí, por exemplo, eso pásame moito con Merchi Leilia. E non de agora, senón, pois, xa hai 20 anos atrás, eu cando estaba en Cantigas con Merchi,
nos mirábamos e sin decir absolutamente nada sabíamos as dúas onde estábamos. E creo que eso pasa a calqueira que leve moito tempo facendo o mismo con outra persoa. Pasa o mismo cando bailas puntos. Nós agora estamos acostumbrados a que un saca punto inteiro e os demais siguen. A xente que va desde recollida vedes perfectamente que depende da aldea, a persona empeza a facer así e o de enfrente empeza. E dices, tú, como sabe onde van? Pois saben, porque levas moitos anos facendo o mismo. E os xeitos, nós agora temos moitísimos xeitos, de moitos sitios diferentes, e é máis complicado. Pois eu que sei se estou tocando algo da Coruña, ou estou en Pontevedra, ou estou no barrio do Ceo, pero temos que pensar que elas estaban no seu barrio, todos os días da semana. O que coñecían eran o que elas facían, e o que podían facer as súas compañeiras, as súas parellas, as outras parellas, que podían cambiar de melodías ou non. Supoño, e digo supoño, nós recollimos que 3, 4 melodías de muñeira, 2 melodías diferentes, de jota, 2 melodías diferentes, de valse, pero supoño que se tú levas toda a vida tocando e hoxe tocan dúas, depois tocan dúas, que as mesmas dúas que tocaron primeiro non van a facer os mesmos tonos, as mesmas melodías que fan as seguintes. Eu o supoño. Saber, non o sei. Si sabemos que cando en un sitio ainda quedaba moita xente viva de diferentes, sí que unhas mulleres cantan uns tonos e outras mulleres cantan outros, aunque todas saiban os mesmos. Se eu quero cantar contigo, te escoitei cantar durante 20 anos, vou a poder cantar as túas, seinas cantar. Pero normalmente, se o fago eu, vou empezar cas miñas. Vale? Entón, esta era un pouco a dinámica que levaban as mulleres. Entón, cando ti vas a facer un corte, cando ti vas a subir, simplemente o xeito do corpo, somos de Galicia, somos, no nos pum, subes. Se che ve na intención de que vas a subir, non? E cos cortes igual. Logo despois, tamén, normalmente se rematan as coplas con ai lalá. Pero a veces tamén sucede que en vez de facer un ai lalá, repiten o último verso. E aquí pasa algo moi curioso. Cando repiten o último verso, comen a última sílaba. Non chegan a acabar a palabra. E a veces, se a rematan, primeiro fan como se non a acabaran, non nos podemos negar que nos conocen a fala e no modo de cantar, que nos conocen a fala e no modo de cantar. Se quedan aí. E o mellor ao final, tare, o mellor. Vale, vos vou a poñer un exemplo aí. Vou-vos a poñer dúas coplas, que a mesma copla, o sea, este anaco non está cortado ni tal, son, fai a copla e logo repite a mesma copla. Unha vez a fai coa lalá e outra vez a fai repetindo. Esta sí que se escoita mal de veras, pero bueno, para o que quero que vexades. Vale, baile, señor cura baila, que Dios todo lo perdona, é o que estamos entendendo aí. Fai con ai lalá. E agora repite repetindo o verso. Le perdó, aí se queda. E sigue aí hasta o final. Vale? E outras veces o que fai, que a ver se os coitamos ben, é despois desa prolongación rematar o verso. Veche de so final. Vale. Isto que poño así son a veces porque o máis estendido que fan normalmente, o que máis fan é facer en ai lalá e non repetir o verso, é o que máis fan. Isto poden facer na muñeira ou na jota. No que nós temos, tanto dos agarrados, nunca repetiron o verso, sempre é con ai lalá. Vale? E na jota, os vou a poñer a jota, isto que vos vou a poñer agora de jota, en teoría é o que quero que fagamos hoxe, vale? Non teño moi claro se empezarvos pola muñeira,
estades escoitando, igual, que vos parece, se vos escoitades eso que estábamos escoitando da muñeira, por exemplo, a vos que vos parece que como tocan? Teñen riscados, non nos teñen. Si tuérades que sacar eso, vale, isto, o son que temos, despois vades a velo no vídeo, e vos vou a volver a facer a mesma pregunta, vale? Aquí o son está un poquinho máis claro, está un pouco máis cerca que o que vades a ver no vídeo. No vídeo podedes axudarvos ca vista e máis co son. Eu creo que é moi importante eso a hora de mirar unha grabación e de analizar como é un toque, vale? Non nos podemos quedar, a veces simplemente o oído nos engaña, pero a vista e o oído é raro que nos engañe, vale? Logo vos volvo a preguntar deso. Entón, ahora vos vou a poñer un corte de jota, vos lo vou a poñer enteiro, vades a ver como na jota fai o mismo, pode cantar todo arriba, pode subir na mitad, repite o verso, fai o ai la la, vale? Ese corte é un corte de 3 coplas, foi tal cual o cantaron elas, foi o primeiro que nos cantaron ao chegar ao barrio do Ceo. E esta outra característica, rematar sempre a voz despois da pandeireta, vale? A veces, se están moi alá, pois chegan hasta o último golpe e deixan así moi pouquiña cousa, vale? Pero o normal sí que era rematar a percusión e sigue a voz, vale? Eso sí que era en todos os ritmos. Temos que decir tamén que aquí o que se tocaba, e sempre por ese orden, era a jota, a muñeira, vale? Muñeira ou ribeirana? Sempre aí a pregunta. Se as deixas falar sin preguntarlle nada, sin decirlle nada, se refire a muñeira. Se ti lle falas de ribeirana, saben perfectamente o que é. E che din, sí, bueno, claro, a ribeirana. Pero se ti non lle preguntas, se ti non lle dis, tocaban a ribeirana, vanche decir, sí, claro, e como era a ribeirana? Che dan a tocar unha muñeira. Pero o normal é que se referiran a ribeirana como a muñeira, non como ribeirana, vale? E logo teríamos os agarrados. Na nomenclatura dos agarrados é un cristazo tremendo, porque hai xente que se refire simplemente a agarrados, o que tocaríamos. Pois outro día Delfina se refería como paso doble. Unha vez que lle preguntei se isto era o paso doble, que entonces que era isto, dixo que paso doble seguido, vale? Sabemos por outros sitios que hai por aquí, por Mondariz, que a isto se poden referir como 2 pasos, vale? Pero tamén como 2 pasos se refiren a isto. Hai noutros sitios que se refiren a isto como mazurca. Entón, non está moi clarísimo, baixo o meu concepto, cal é a nomenclatura
dos nomes que lle dan aos ritmos para ir ao agarrado. Hai moitos sitios que simplemente é agarrado. O que si teñen claro é que din, tocábamos 5 ritmos e tiñamos que ir á remuda. O sea, as dúas mozas que collían a pandeireta tiñan que facer os 5 ritmos e por este orden. A jota, a ribeirana, muñeira, os 2 pasos ou paso doble ou como lle quedan. E logo aquí, no barrio do Ceo, porque eu solamente o vi no barrio do Ceo, hai unha cousa curiosa. Cambian do que é deste 2 pasos, despois de cantar 15 coplas, 20, 10, o que sea, vale? E nos cambian a isto. Vale? Seguimos no mismo ritmo, pero cando cambian a este 2 pasos, ou ben non cantan nada e é unha cousa pequeniña, ou cantan unha ilalá, ou cantan unha copla, e logo cambian de melodía, cambian de ritmo, pasan ao paso doble. O sea que estarían neste, farían moi pouco a esto, e se van ao paso doble. E despois do paso doble enganchan co vals. Nas melodías do vals, no que nós recollimos, o que cantaban como valses eran melodías que escoitaban as orquestas ou na radio. Cando nós viñamos hai 30 anos, o único que nos chegaron a cantar como vals é Yo te daré, vale? E outro día, cando ela falaba do vals, nos cantou Ai, Dolores, Dolores mía, así un algo moi breve. Dolores mía, esa volta é unha canción de autor, unha canción que salía pola radio. Normalmente hai moitos sitios, conservaron a volta e cambiaron as melodías da copla, vale? Pero sigue sendo pois unha cousa como pode ser el Yo te daré, que para nós é máis recoñecible, como máis pachanga, máis sabemos que non é tradi, e o outro, pois se non nos explican, igual hasta nos podíamos confundir un pouco, non? Os agarrados van todos seguidos, é rarísimo que paren desde que empezan hasta que rematan. É dicir, non tocan o 2 pasos, acaban, tocan o paso doble, acaban e tocan, non, van enganchados un ou outro, vale? Entón, bueno, eu para que vexades todo isto, que acabo de contar así en plan macrónico, vos trouxen un vídeo. Evidentemente, hoxe aquí creo que pareceme que é máis importante, ou me parece que vades a aproveitar máis, non máis importante, que vades a aproveitar máis, mirar o que son as pandeiretas, desgranar o que son as pandeiretas, porque considero que se vos levades este corte para casa, aprender unha melodía, a podedes aprender cada quen na vosa casas, o tempo non é moito, que aprendemos todos a tocar rapidísimo e vamos como fuegos, pois cantamos algo por riba. Entón, eu o que fixen foi poñer aí, pois non sei, 40 cantigas, que é como se di aquí as coplas, vale? Non lle chaman coplas, e digo aquí, e non sei por que digo aquí, porque é prácticamente en todo Galicia. As coplas prácticamente en todo Galicia son aquelas que cantaban os cegos, as historias que cantaban os cegos. No resto de Galicia, pois ou son cantijas, ou cantareas, ou, bueno, reciben calquera outra nomenclatura que non é coplas. O de coplas é algo noso moderno, que despois de tanto recoller non sei de onde o sacamos, pero, bueno. Se apagamos as luces, apaga aí, que igual se ve mellor. Bueno, Delfina é esta muller, vale? Flora é a muller que morreu, aínda non hai moito.
Vale. Bueno, como paro isto aquí? Sí. Vale. Víchedes que acaban de facer algo que vos dixen que non facían normalmente, vale? Eso foi a única vez que fixeron a danza parala, vale? O 2 pasos. Entón, agora este anaco que vades ver aquí, non as vades saber moito tocar a elas, porque despois a cámara enfoca aos que estamos bailando, pero si escoitade como empatan unha cousa ca outra, e van a empatar, ese non vos lo deixei, vos deixei como empezaban, e yo te daré porque considero que bueno. Entón, bueno, están tocando, se estades escoitando, están tocando exactamente o mismo 2 pasos que estaban facendo ahora mismo, vale? E vades ver como enganchan escoitar, máis que ver. Bueno, máis ou menos. Vale. Vichedes aí como enganchan todo, e hai unha cousa, non sei se vos fixachedes no bailar, dá a impresión de que o home cambia ao paso doble antes de que elas rematen, antes de que elas cambien. Vos fixachedes nese volo volvo a poñer, se queredes. Eso dá tamén para pensar que realmente esa transición de ese pequeniño 2 pasos ao aire era sempre prácticamente a mesma. Ou ben con ese ilalá, ou ben con unha copla que ocupaba prácticamente o mismo. Porque o home está claro de que, en teoría, non sabes que é o que están facendo elas, que é o que acaban. E ele está cambiando o paso a paso doble antes que elas estean facendo cambio. Lo volvo a poñer, vos fixades. A ver se o pillo aí. Víchedes? Vale, entón, eso dá que pensar de que sí que eso era algo normal. Tamén dá moito que pensar cando elas che din sempre que tocan 5 ritmos e se contamos este anaquiño pequeno son 6. E elas teñen claro que tocan 5. Calqueira lle pregunta son 5. E tú contas e dices, pois a mí non me dan as contas que aquí hai 6. Vale, entón, eu supoño que eso é como o ritmo basicamente, o sea, é o mesmo, estás a 2 pasos igual, é como unha pequena introducción a pasar ao que é o paso doble, non se conta. Hombre, hola, perdón que faga así, pero que aquí temos unha mestra pandereteira. Hombre, que non te vira, por favor. Acabas de entrar. Tiñas que estar ti aquí explicando, en vez de estar explicando eu. Esta muller, bueno, perdonade, é de Toutón, e toca e canta moi ben, e é unha das nosas maestras de cando nos vamos a Toutón. Delfina tamén, Lucinda, perdón. Bueno, entón, vamos a empezar agora co da pandereta, nos descolocamos as sillas, vamos a intentar ocupar o espacio redondo, porque así vos vexo. Antes de eso, pregunta, despois de ver tocar a muñeira, que decidíchedes? Vale. E é un riscado ao uso? Claro. Vale, entón, probablemente, se non nos mandáramos fixar aí,
tocaríamos muñeira e punto, porque se as ves tocar, simplemente, con velas, ti escoitas unha cousa e parece que ves outra, non? E tamén temos ese mismo riscado, ese mismo xeito na jota. Pero non o temos no dous pasos. No dous pasos non temos para nada ese movimento de riscado. Todo o tempo indo hacia arriba e volvendo cara abaixo. E que así me quedo con uns para atrás e outros para diante. Facedme un hueco aquí, se non uns me vedes e outros non. Vou vos abroxar as orellas. Vale, entón, o que vamos a practicar primeiro, penso que vai ser a muñeira para ir practicando o que é ese xeito de riscar. Se eu movera solo o que é a man dereita, estaría tocando prácticamente como se fora unha muñeira normal. Pero a man esquerda está todo o tempo facendo isto. E as dúas xuntas non chega a ser un riscado como os que solemos facer largos. Vale? E todo que a man vai como todo xunto, o movimento é moi pequeno, non é un movimento largo. Se facemos un movimento largo, seríamos este. E entonces xa perdemos o tátara, solo nos quedamos con tarrapum, tarrapum. E ten que sonar o tátara, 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 este ten que estar aí. Intentamos, venga, va. Pois, por exemplo, esa que temos aí, Marinero de Agua Dulce, a primeira xa, vale? Non sei que timbres de voces temos, o sea que vamos a facela a un tono, vamos a aprendela a un tono medio e logo vamos a intentar facerlle eses saltos, vale? Vamos a ir ahora aí a un tal. Entón, diría: marinero de agua dulce, llévame al agua salada, llévame de Puerto Rico a La Habana. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la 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 la. Os ailalás, vades a escoitar aí que hai 500 diferentes. Vale, non nos vamos a matar ahora si hai lalá para arriba, si para baixo, si le o lo, porque perderíamos bastante tempo que non ten moito sentido. Simplemente para poder ir metendo a melodía e metela co toque, vale? Entón, marinero de agua dulce, llévame al agua salada, llévame de Puerto Rico a La Habana. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la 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 la. Ben, como esta melodía vos sona a todos, que xa o sabía, vamos a ir un pouco máis abaixo e vamos a subila, vale? Vamos a intentar subir. Entón, vamos a empezar abaixo. Outra cosa que non vos comentei antes, e que ninguén preguntou, pero vos lo digo eu. Cantaban os homes? Sí. O que sabía. Sí. Non era o normal. O normal era que cantaran as mulleres, as que facían, as que tiñan un sitio preparado para que viñeran os mozos, o normal era que cantaran elas. Pero, si había homes que a veces querían tocar. Nos preguntamos outro día, si habendo homes que tocaran, si os homes lle facían a remuda ás mulleres. Non, os homes non lle fan a remuda ás mulleres. Un home non canta con outro home, pode cantar con outra muller. E a que manda é a muller.
E o home, se colle a pandereta, ten que facer igual que a muller, ten que cantar todas os 5 ritmos que falamos antes, vale? Entón, non era o seu papel principal, pero sí podía ser que houbera homes que cantaran, vale? Non vos trouxe ningún anaco, de feito, nós este día cantou moi pouquiño, pero o irmán de Flora, Massimino, tocou a pandereta e cantou tamén. E eles facían, a muller era a que mandaba, e eles facían exactamente os mesmos cambios de tono que fan as mulleres, vale? Se están cantando o unísono, se están abaixo os dous, se están arriba os dous, vale? Vamos entonces. Marinero de agua dulce, llévame al agua salada, llévame de Puerto Rico a La Habana. Ah, la, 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 la. Siguiente copla, venga, que se os da muy bien. No sé cal está, pero... Axúdame aquí, Delfina, que eres moza para toda. Se rompemos o pandeiro, faremos outro novo. Ai, la, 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 la. Tocando esas dúas, venga, e pasamos a jota. De agua dulce, llévame al agua salada, llévame de Puerto Rico a La Habana. Ah, la, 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 la. Axúdame aquí, Delfina, que eres moza para toda. Se rompemos los pandeiros, compraremos outro novo. Levamos toda a vida tocando xuntos que acabamos iguales, biches? Vale. Pasamos para a jota. Na jota pasa o mismo que vos estaba explicando agora na muñeira. A man esquerda é como se estuvera todo o tempo subindo e baixando. Entón, non hai un riscado propiamente dito, o sea, que teña unha entidade propia, senón a man está subindo e baixando no toque que esteamos facendo. Para a copla, aquí, cando cantaban a copla, o toque que temos sempre é o toque composto, este, vale? Solo que vamos. E o rematan co puño. Vale? Vamos parar. Cuidado, non é o mismo... Non todos, e agora vou, igual por un. Non é o mismo. Isto teño un riscado moi largo. E outra cousa é como se todos os toques foran riscando pouquiño. En despacio é casi... é moi difícil, o sea, non sona. En moi despacio non sona, pero se o tuvera que facer a cámara superlenta, sería... iríamos tric, tric, tric. Entón, o sonido non pode haber un riscado que se salga por encima do outro. Non é... non teño... non. Se fixera solamente a primeira parte, que é onde leva o riscado, na segunda non o leva. Altense dous. Vale? Entón, desde aí, e aí nos quedaríamos, e o último.
Sempre na jota temos eses saltos de pandereta que escoitades, vale? Que poden ser diferentes. Cales se fan? Pois o que dixen ao principio. Se miras para a compañeira, xa ves se acaba ou non acaba. Outra cousa que non vos dixen antes é Delfina e Flora non eran compañeiras na súa xuventude de pandereta, foron compañeiras xa de maiores. Delfina normalmente sei que a tocaba con unha prima súa e Flora con outra veciña. Entón, o que levades para casa, vedes que unha empeza, a outra sigue, a veces unha para e a outra fai 2 cortes despois, eso non ten importancia, se estamos sempre no ritmo, o que ti escoitas e onde estás, vale, é buscarse. Hai unha cousa moi curiosa que vades a levar o vídeo para casa, na primeira copla que botan un rato buscándose unha a outra, onde están nos petos, non coinciden, unha acabou os cortes e a outra non. Se vos poñedes a tocar e estades desde o principio taca taca tan, taca tan tan, taca taca tan, taca tan tan, veredes que cando van pola mitade da copla van con vos, o sea, decir, buscándose unha a outra atoparon o sitio onde tiña que estar o toque, non? Eso vades na primeira copla que tedes. Se traballades con ese material que os paso na casa, o veredes. Entón, bueno, agora vamos a facer aquí un corte calqueira, 2, para poder cantar e tocar cos cortes. Nos cortes normalmente, sempre vimos desde, se non me lo dixen, ao rematar a copla sempre facemos redoble. O redoble sí que non remata co puño, remata ca unha aberta. O que tocades, eso tamén o dades feito, vale? Entón, normalmente estamos aí, desde aí, ou ben nos guiamos pola copla para cambiar o toque. Marinero de agua dulce, por exemplo, ou facemos un tan tacatán. Marinero de agua dulce, leva o mismo tempo. Marinero de leva o mismo, vale? Entón, dá igual que fagamos tan, tacatán, pam, pam, que pan, pam, pam, vale? Se facemos este pan, normalmente dan así un pouco de aire. Quizás que pasarían a copla. Vamos a facer este, vale? Vale, pa, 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 pa. Por exemplo, outra vez, 1, 2, 3, sí. Outra vez. Vale, ese último pam pam xa sería este para empezar, vale? 1, 2, 3, sí. Ahora, por exemplo, rematamos copla. Escollín este corte para que le vedes así as dúas cousas. Rematamos copla, ou ben entramos directamente ao redoble. Estamos aquí, acabamos la copla, ou entramos aquí, ou podemos facer cortes. Ta, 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 ta. Os levades aí, vale? Aí levades, son dúas tocando, vale? Entón, unha empeza facendo os cortes e a outra entralle na mitad casi chegando ao final, vale? Podemos escoller ou que entres e fagas o mismo, ou o que está facendo Flora, que entra e entra con isto. E logo engancha con ela. Ela aí engancha nun sitio determinado, pero eu coido que podemos enganchar donde nos dé a gana, con tal de facer o corte, vale? Entón, pois, por exemplo, ahora, vamos a facer, vamos a intentar, esta mitade, por exemplo, vai a facer, vale? E estas, cando eles están tan, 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 vale? Por encima do dela. Tan, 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 e vos arriba, tan, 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 arriba, vale? Vou facer con vos, que vos é máis fácil, pam, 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 vale? Pam, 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 e aí vamos a enganchar no medio. 1, 2, 3, e... Vale? Como vamos para a volta, nos iríamos ao redoble, estamos despois da copla, vale? Entón, nos iríamos... Vale? Outra vez. 1, 2, 3, e...
Outra vez, 1, 2, 3, sí. Vale, cambiamos. Facedes ahora o pam, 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 vos, e vos o pam, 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 pam. 1, 2, 3, sí. Vale? Pois entonces xa temos para unha copla. Por exemplo, a terceira copla que está aí. Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper, y a la puerta de mi amante todo puede suceder. Ay, le, la, le, la, le. Hasta ya que acabemos. Vale, otra vez ahí. Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper, a la puerta de mi amante todo puede suceder. Ay, le, la, le. Non nos vamos a preocupar da melodía, vale? A levades aí posta. Vamos, queremos facer o alto? Queremos intentar aí? Vale. Vamos a intentalo na muñeira, cortamos. Ahora vamos a intentar facelo sin cortar. Eso fan moito elas tamén, vale? A veces paran, respiran e suben, outras veces van todo de corrido. Ahora vamos a intentar de facer de corrido. Vamos a sacar un pouco máis baixo, pois non morremos. Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper, y a la puerta de mi amante todo puede suceder. Entón, se o pasamos á pandereta, estaríamos... Corro porque son horas, Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper... Vale? Vos cambiei o corte. Espera, que facemos o que fixemos antes. Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper, y a la puerta de mi amante todo puede suceder. Vale? Aí, xusto, chegar aí a ese final é donde... Esta mitad, por exemplo, volvemos ao principio, facemos o pam, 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 e contestamos, e así enganchamos todos. Repetimos a copla e facedes vos o primeiro pam, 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 que ten que estar pegado a copla, vale? Igual que os redobles están pegados, non son despois, vale? O redoble empezaría aí. Si son os cortes, empezan aí tamén. Si empezo a redoblar, xa non hai corte, xa estou redoblando, vale? Facedes vos os primeiros, pam, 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 e nós a contestación, va? Empezamos aí. Pandareta, porras, que vos lo cambiai outra vez. Pandareta, pandareta, yo te tengo de romper, y a la puerta de mi amante todo puede suceder. Hacedes vos os primeiros.
vale? Si estuviéramos para facer o final, faríamos uns cortes parecidos aos que temos para empezar, vale? Para acabar, entón estaríamos, e os faríamos casi chegando ao final do Ailalá, encima dos las, vale? E sabemos que aí estamos no final. Si estamos aquí, por exemplo, o que falábamos de que acababa, vale? Entón, se fai, e aquí normalmente sí que avisan con este, vale? Estás aquí, ou avisas, da mirada, faz ese, se nos dá tempo facemos, se non engancharíamos no seguinte. De feito, elas, unha empeza a facer o corte e outra engancha como 2 cortes despois. O importante é a estrutura, cortes, golpes. Naquel día había moitísimos, o sea, nesas 3 coplas levades como 3 tipos de golpes diferentes, vale?